Entendí que chega un punto que ata nos parecemos físicamente aos nosos cans. Iso evidentemente non ten ningún tipo de proba científica, pero chega un momento no que a xente di, mira, pois sorrís igual co teu can. Que chegamos a ter ese grado. Non te vou meter nese jardín, non te preocupes. Vexo que falas deles como animais de compañía ou mesmo como membros da familia, non? Sí, efectivamente, porque ese termo mascota é como un pouco utilista, está un pouco en desuso. Preferimos o termo de animais de compañía ou mesmo de familia porque describe moito mellor ese grado de vinculación afectiva e de implicación que teñen eles no noso oído íntimo, non? Pois, como ti decías antes, o sentimento que temos hacia eles é exactamente o mesmo que temos hacia un amigo cercano, familia elexida, ou hacia os nosos fillos. Os procesos mentais, os procesos bioquímicos do noso cerebro son exactamente os mesmos cando tratase dos nosos animais de familia. E de xeito, legalmente, existe xa o recoñecemento de que son seres sentintes, dotados de sensibilidade, que están baixo a nosa responsabilidade, non cousas. E precisamente falando desa sensibilidade, claro, ata que punto nos poden axudar, porque tamén nos facilitan moito determinadas situacións vitais a hora de leválas mellor, non? Axúdannos con esa saúde mental tan importante hoxe en día, a levar situacións melloras psicolóxicas moi notables en moitos casos, non? Sí, porque é moi coñecido que quen ten un can ou ten un animal que obliga a salir e moverse, pois temos cans, temos menos índice de obesidade, menos índice de enfermedades cardiovasculares, etcétera, pero nunca se fala suficiente da saúde mental e a mellora e o apoio que nos supoñen en casos de saúde mental é impresionante, porque permítenos expresar e manifestar e sentir moito máis as emocións positivas, fannos ter moitísima máis producción de serotonina, de endorfinas, de todas estas hormonas da felicidade, non? E sírvenos tamén de apoio e de descargo para cando temos emocións negativas, dannos un apoio tácito que é superimportante e que é unha axuda brutal en casos de enfermidade mental. É que non teñen nada malo. Non teñen nada malo. Ata o punto de que poden salvar vidas. Fíxate, Óscar, porque queremos que escoites a testemunha dunha muller que falou con nós con Hora Galega, que a verdade é que atravesou momentos moi difíciles na súa vida. Xa é dolorosísima historia só de escoitar, imagínense polo que tivo que pasar. Bueno, pois coa axuda da súa cadeliña, Yoli, puido superar unha depresión. Imos escoitala. Un pasado cheo de dor. Unha cadela chamada Yoli é unha muller que aprendeu a volver a sorrir. Esta é a historia de Mariana, que converteu a súa ferida nun camiño para axudar os demais. Bueno, mis padres se divorciaron cuando yo tenía 8 años y pasé de vivir en una casa con jardín, con perros, pasé a vivir a la ciudad. Mi padre era alcohólico y sufría abusos sexuales desde más o menos desde los 8 hasta los 18 o 17 más o menos. A lo mejor hacía unos 2 años o así antes habíamos adoptado a nuestra perra Yoli y bueno, y al final ella vino para unir a una familia que estaba destrozada por todos lados. Lo que más paz me daba era poder dormir con ella, por ejemplo. En el colegio nunca se habían dado cuenta de nada y bueno, gracias a ella yo creo que bueno, me empecé a dedicar un poco al mundo de los perros. Me encantaba cómo se relacionaban, la conexión que yo tenía con ella. Decías que esto lo tiene que tener más personas. Tanto che marcou, Yoli, como para facer unha forma de vida, porque agora traballas con cans e axudas a outras persoas. Contame un poquinho en que consiste ese traballo que fas. Justo en el momento que ella se hizo mayor, bueno, pues yo me iba formando, iba estudiando, iba sobre todo por ella, pero luego mi vida así dio como un vuelco y fue, pues me acabé dedicando a lo que más me gusta, que son los perros. Tengo un hotel canino e incluso desde gente que se va de vacaciones y me deja los perros o bueno, simplemente posoperatorios, pues perros que se van, que operan y luego vienen a la guardia y hacen conmigo el posoperatorio. Y luego también trabajo en una asociación que se llama SEDU, con mujeres de exclusión social, niños con autismo. Es un trabajo que realmente es muy bonito porque ves cómo los animales hacen como de puente para llegar a esas personas. Transforman la ira en amor y ves en el paso del tiempo lo que han mejorado esa persona. Un perro te cambia la vida, en general. Antes podría decir que yo sobrevivía gracias a ella, pero yo ahora mismo vivo gracias a ellos.
Wow, qué emocionante esa frase. Hermosa historia. Vive grazas a ela, dicía, grazas aos seus cans, Mariana, que como poden convertir os animais a ira, que tamén ela trasladaba en esos sentimentos de felicidade, Que de alegría. comentábamos, Ata que punto poden intervir os Son un animais? canal para sacar todo o mellor que temos dentro, en moitas ocasións, non? Isto é porque, bueno, realmente o ser humano está moi desconectado da natureza e os animais son un canal para esa conexión coa natureza, non? Que é algo que nos aporta benestar, aportanos equilibrio, aportanos esa sensación pois, de que estamos onde temos que estar. Por iso temos animais nas casas, temos plantas nas casas, porque faltanos esa conexión coa natureza que nos dan os animais. E tal é ese benestar, ese grau de cousas boas que nos aportan que se fan terapias con animais, non? Sabemos que se fai terapia con cans, pero tamén con équidos, con golfiños. Incluso eu teño unha coñecida que é psiquiatra infanto-xuvenil que fai terapia con porquiños miniatura, incluso con petauros que son uns marsupiais que parecen esquíos voadores. É impresionante esa palanca que nos poden proporcionar para que as emocións malas saian para fora. Óscar Beceiro, é un placer escoitarte falar dos nosos mellores amigos. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí na Hora Galega. Moitísimas grazas a vos.